O cadro de persoal das empresas de telemarketing Excel e Atento, ubicadas na Coruña, está farto dos continuos abusos e agresións ao que están sometidos nos seus postos de traballo. Deste xeito, e continuando a campaña de movilizacións que busca deter estes atropelos, realizaron este mércores 5 de febreiro paros de mañá e tarde. Denuncian presións continuadas nas campañas de Movistar co obxectivo de aumentar o ritmo de vendas. Pois concrétase con auditorías nos postos, gritos dos coordinadores hacia nós, gritos dos superiores, presións, pero concreto sobre venta, venta, venta. Ahora non prima o cliente, o que prima é as ventas e facelo no menor tempo posible. Entón, en 4 minutos que nos dan, ou 3, ou depende do departamento, non se dá tempo a todo o que queremos. Durante os paros, os traballadores e traballadoras compartiron as portas das empresas café, infusión e galletas con alto contido en fibra, facendo alusión aos produtos que atenden para Movistar, como fusión e fibra óptica. A continuidade das movilizacións fica pendente dunha xuntanza que manterán este xoves 6 coa empresa, na procura de solucións a un conflito prolongado no tempo.